Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Benvidos, estamos a 27 de outubro e como cada último domingo deste mes cada ano e imos xa pola 36ª edición celebrase a Carreira Pedestre Popular de Santiago. Estamos na Praza do Obradoiro a primeira hora da mañá onde se empeza a preparar todo para que estea listo para os participantes. Este ano outra vez ronda a cifra dos 6.000 corredores entre os adultos e máis os escolares. Pois o dito, aquí estamos vendo como se prepara todo, os primeiros participantes que están a recoller os seus dorsais e logo irémonos a Xoán 23, onde aí xa está a mañá chea de ambiente. Estamos aquí con uns dos participantes que acaban de recoller os seus dorsais e a ver que me contan como estades de animados a estas horas da mañá para a carreira. Estamos ben, animados estamos ben, a ver se non chove. O importante é que non chova. Nos vimos a participar, eu veño a participar, esta xente ven un pouco máis a competir. O importante é acabar a carreira e non mancarse listo. Sí. Soedes ir a carreiras pedestres ou esta porque sí? No, solemos ir a algunhas por aí os fines de semana. Como non nos queren a casa, entonces non nos queda outra. E que tal? Preguntaba yo ao teu compañeiro se vides descansados, como estades a estas horas, que ainda falta un pouco para que comece a carreira. É bastante cedo aínda, está tendo que vir desde desde Narón, hora e pico de viaxe e tal, pero bueno, bastante ben. Levo bastantes anos vindo esta carreira. Deixei un poquinho de correr, pero esta carreira, a verdad, que ten moita tradición e sigo vindo ela, con os compañeiros, non? A estas horas da mañá parece que está un medio perezoso, non? Pero Sí, está un pouco perezoso, pero estas cousas apetece levantarse, a verdad que sí. Seguimos con máis participantes que acaban de coller os seus dorsais. Temos aquí a un grupo que non sei se vides dun club, sodes amigos, como vides? Bueno, en principio somos amigos, temos aí un pequeno club montado, pero bueno, da parte de Villalba, Lugo, Guitiriz, un pouco de todo. Ou seja, unha mezcla aquí de todas partes, non? Ides a correr normalmente a varias carreiras ou esta ten algo especial? Bueno, esta ten algo especial, pero sí que, sobre todo, a ver, como hobby dedicámonos a ir a carreiras para conocer sitios e pues, pasalo ben, facer un domingo distinto. E como estades a estas horas da mañá de ánimos? Estades descansados todos? Dormidos! Hai que madrugar moito, pero bueno, ben. A ver, por aquí din que está alguén nervioso. Quen está nervioso? A ver. Un poquinho sí, que isto... Vemos aquí a catedral de frente e impón un pouco. Unha peza importante desta carreira pedestre son os voluntarios e os scouts que a estas horas da mañá axudan a colocar todo para que estea preparado e que saia ben a carreira. Temos aquí a unha membro dos scouts, que tal? Contame como estades agora mismo, que estades facendo. Pues moi bien, ahora que estamos colocando vallas para que cuando llegue la gente poder que no se dispersen todos y poder estar todo organizado y que esté todo bien. E como se leva así a mañá, colocando vallas e facendo todo este traballo? Es un poco complicado, pero bueno, somos muchos y por suerte nos organizamos bien, entonces sin problema. Non sei se ao longo da mañá, despois de que xa está todo preparado, seguides aínda facendo algunha función? Lo que hacemos normalmente es vigilar en las calles para que la gente no pase cuando van a correr la gente
y así evitar que la gente se choque o cuando se cae alguien avisar a un policía o a quien esté cerca. En Xoan 23 está xa a xente co seu quencemento antes da saída da carreira de adultos. Estamos aquí con un grupo que os vexo así moi uniformados. Contádeme se sodes de algún club? Somos do Clube de Remo Cabo de Cruz. De Cabo de Cruz. Vides todos os anos a carreira? Ben quen quer do club, non é obligatorio. Para ti é a primeira vez? Non, é a segunda. Mi fai 2 anos. Por que vides a carreira de Santiago? Que ten de especial? Por entrenar, unha outra forma de entrenar. En que plan? En principio, a bater a marca do ano anterior, a ver se pode. Facelo o mellor posible, disfrutar un día así un pouco nublado, pero que axuda. Que ten de especial a carreira para vos? Home, é unha experiencia bonita de vir correr unha carreira tan grande como esta con tanta xente. Bueno, pois deixo-vos que entrenedes un pouquiño, non? Antes de... Estamos cun santiagués, porque nesta carreira concéntrase xente de todas partes. Para un santiagués, que significa esta proba? Bueno, pois para min estar en Santiago, moita xente coñecida, Fran Baña, hola, moita xente coñecida, sobre todo pasar pola miña rúa, cos meus pais véndome, pois, home, é algo que ocorre solamente unha vez ao ano, entonces nada, disfrutar e aproveitar que coñecemos un pouquiño o recorrido. A esta carreira hai que vir. Ves todos os anos, ou máis ou menos? Solo levo 2 anos correndo e este é o segundo ano que veño. Pois iso que ves en plan aficionado, non? Si, eu son amateur, filla. Pero, de todos modos, é unha delicia vir a Santiago, porque ten unhas vistas preciosas e, ademais, hai muchísima xente. Poder ver isto é como unha reunión moi familiar. E atopamos a uns santiagueses dun club de aquí de Santiago, Correlume, a ver que nos contan. Estades quencendo ou que estades facendo? Sí, vimos dende aí, dende a zona de Consas, e viñamos facendo footing ata aquí, e nada, un ano máis, a ver que tempos facemos, e aquí estamos. Pero ides a facer algunha marca en particular ou a participar? No, vimos facer unha marca, polo menos superar a marca do ano pasado. Ah, moi ben. Como de guerra, non sei, estes panos que traedes na cabeza. Este é un regalo que nos trouxe un compañero que foi de luna de miel a Japón. E como sempre estamos con carralladas deste tipo, pois que mellor símbolo que estrenar o día da carreira popular de Santiago. Bueno, entón vides así a dalo todo, non? Tedes algún grito de guerra ou algo? Correlume, lume. Lume, bueno, pois dadelle lume e que teñades moita sorte, graciñas. Eu son de Santiago. E, bueno, a verdade é que é unha carreira que é moi importante a nivel galego, tamén nacional. E a verdade é que apetecíame moitísimo participar. É unha carreira moi bonita, moita xente animando, moitos participantes e, bueno, a facer deporte un domingo, a pasalo ben e a cabala, por suposto, como sempre.
yo practico deporte, hago más de 100 carreras al año y esta es una de las emblemáticas. Soy de Ferrol y vengo contentísimo a esta carrera por la organización, por el recorrido, estoy encantadísimo de venir. O sea que eres un mítico aquí en la carrera. Bueno, míticos hay cantidad de gente. Aquí tenemos a Bao también, que es una persona con bastantes carreras hechas. ¿Conocestes vos de andar nas carreiras? Pues sí, las carreras, sí, del foro de correr en Galicia y del Facebook, y llevamos bastante tiempo en este asunto de las carreras. Pues, oye, a cabala, disfrutando un pouco da carreira e nada máis, conocer os amigos, estar un ratico con eles e pasar unha mañá agradable. Aquí estamos con máis participantes que vexo que vides uniformados, a ver que pon na vosa camiseta. Pois nosotros vimos de Lourenzá, esta é a camiseta que fixamos para a carreira do Val da Fava, que foi hai cousa de 15 días, e aquí estamos a representar o noso club das escuelas deportivas de Lourenzá. Vides para facer algunha marca en especial ou a participar? Eu a participar, aquí os meus compañeiros venen a facer algo máis de marca. Arón, que é o máis novo, ele ven para a carreira infantil Arón anda moi ben para a súa categoría. E Martín tamén anda bastante ben, pasa que xa vai ter máis complicado porque o nivel é grande. Eu veño a pasalo ben. Corro simplemente para estar un pouquiño en forma, e veño de Ordes, que é un concello que está aquí ao lado de Santiago. E nada, hoxe vai estar boa mañán, entón vamos a intentar pasar un pouco de tempo aquí. Bueno, boa mañán. Non, boa mañán. Para correr penso que vai estar boa mañán, porque se fai calor demais, pois os que non somos de élite igual nos chega o calor. Por que ves a esta carreira que ten de especial para ti? Pois, se che gustan as carreiras, eu creo que esta é das máis especiais. Eu non son de Santiago, pero son un fillo adotivo de Santiago. Entón, se che gustan as carreiras, esta é das máis míticas, a esta hai que vir. Impresionante, é un momento desde a plataforma en donde se ve a magnitude da carreira pedestre, as 6.000 personas prácticamente que chegaban hasta San Francisco. É unha imaxe única, a verdade é que non tuve ocasión de vivila con anterioridade, pero eso que demostra é a capacidade de convocatoria desta carreira pedestre, sin duda o evento deportivo máis importante de Galicia. A prevención que tiña é non disparar antes de tempo, porque a verdade é que a pistola detonante que disparas é moi sensible e, por tanto, tiña certa prevención a que eso se pudera producir, puesto que todos os que encabezaban o grupo estaban esperando inmediatamente que se produxera ese disparo. Pero, eu creo que todo saliu ben.
A emblemática Praza do Obradoiro foi, como sempre, un hervideiro de xente nesta carreira pedestre popular. Imos ver agora o ambiente vivido ao longo da mañá desde aquí. O xoves pasado, si a gala do Correo Galego é a gala de Galicia, a gala máis importante de Galicia e da Sociedade Civil de Galicia. A carreira de pedestre de Santiago é algo máis que unha proba deportiva, é unha proba na que a participación da cidade é máxima, é unha proba educativa, moi educativa tamén, e desde logo o ambiente que se vive na cidade é un ambiente de festa. Por tanto, eu creo que é un éxito, un novo éxito do Grupo El Correo Gallego. Quería decir algo máis fai un momento, e é que realmente é a proba máis universal de Europa. Non nos olvidemos que vai a chegar á Plaza do Obradoiro, e a Plaza do Obradoiro é a plaza máis universal de Europa. Por iso creo que temos que felicitarnos todos, e desde logo hai que agradecer ao Grupo Correo Gallego o esforzo que está facendo precisamente por implicar a cidade, non solamente a cidade, a Galicia, posto que son muchísimos os corredores que veñen de fora nunha proba deportiva, pero que, como digo, ten algo máis que deportiva. A verdade é que isto está tremendamente consolidado, a verdade é que é unha sorte ter na nosa cidade un grupo como o Grupo Correo que é capaz de facer este tipo de eventos que ademais son referencia non solamente xa para a nosa cidade ou para a comarca, eu penso que é referencia para Galicia. Moitos corredores tamén veñen do norte de Portugal, e a verdade é que é algo que hai que manter e hai que agradecerlle, neste caso o Grupo Correo, porque permite precisamente dar un pulo máis de información e de imaxe da nosa cidade, tan necesitado últimamente dunha boa imaxe como, por exemplo, esta, con tantos participantes. Cada ano hai máis nenos, fundamentalmente. É unha mostra, eu penso, sobre todo, nunha situación que neste momento en Santiago temos tantos equipos agora en competicións, temos o Obradoiro en primeira, temos tamén fútbol sala en primeira, temos o Compostela en segunda B, pero o máis importante, que moitas veces o esquecemos, é o deporte aficionados, que move moitísima xente na nosa cidade e incluso que move moitísima economía dos fines de semana. Por lo tanto, grazas ao Grupo Correo, de verdade. Certamente, non estou físicamente para correla, xa me gustaría, pero eu creo que un dos eventos que paga a pena apoiar, non? Eu creo que un dos eventos deportivos máis importantes que hai en Galiza, e sobre todo o máis destacable para mí é o carácter popular, non? É un evento tremendamente interxeracional, ves a xente moi maior, decíame que hai 80 persoas pois de máis de 60 anos, é un evento pois que move a moitísimos veciños e veciñas de Santiago ás rúas, que eu creo que é unha cousa moi importante que non pasa noutras carreiras pedestres, e eu creo que é unha mostra do apoio e do respaldo popular que hai tamén o evento, e sobre todo eu creo que é moi destacable que un evento que non deixa de ser unha iniciativa privada pois se poida manter nestes tempos, non? Nestes tempos pois de recortes, de crises, pois que se siga mantendo un esforzo, porque é un esforzo a todos os niveis, manter un evento deportivo como este pois é moi meritorio, e eu creo que hai que recoñecelo e agradecerlle ao Grupo El Correo Galego que o siga organizando, non? Eu penso que ese é un dos acontecementos do ano en Santiago. Hai que felicitar al Grupo El Correo Gallego porque todas as semanas son semanas del Correo Gallego en Santiago, pero esta semana especialmente. Jueves y el domingo dos actos espectaculares que pues están moviendo más de 6.000 personas y que ponen al Correo Gallego lo pone muy alto todos los años, el listón. Bueno, nós neste evento estrenámonos, estamos moi contentos porque esta oportunidade que nos ha brindado o Correo Galego para patrocinar esta carreira é unha das accións que nos buscábamos desde fai bastante tempo. Neste momento a marca que representamos, Opel, ten os últimos modelos en presentación, que é o modelo novo Insignia e o modelo Adam. E, bueno, é unha cousa máis que nos gusta traer este tipo de eventos para que a xente poida disfrutar tamén do noso produto.
Ambiente impresionante, la verdad me sorprendió, hacía años que no venía, pero bueno, veo que año a año sigue habiendo cada vez más y más gente en la carrera y que a la gente le gusta y lo apoya todo Santiago. Llevamos ya unos cuantos años patrocinando y apoyando el deporte, tanto en Santiago como en toda España. De hecho, somos patrocinados de la Real Federación Olímpica de Atletismo y llevamos muchísimos años apoyando eso, el deporte, el atletismo, tanto el fútbol, etcétera, etcétera. Un ano máis, despois de moitos anos, en donde o Correo Galego sigue dando moitísimas e moi boas mostras de convocatoria, dende logo un compromiso total e absoluto por parte do Correo Gallego co deporte, coa sociedade compostelana, en definitiva coa sociedade galega. Vimos de fai 2 días de presentar esos premios galegos do ano, que foi un evento extraordinario, e hoxe se repite outro evento extraordinario na mesma semana, e dende logo que eu creo que non queda máis que palabras de recoñecemento por parte da cidadanía a un medio como Correo Galego pola labor que está a desenvolver non só no ámbito periodístico da información e da comunicación, sino tamén no compromiso social, na responsabilidade social que hoxe en día cada vez máis as empresas se están comprometendo con ese compromiso social, coa solidaridade, co voluntariado, e a verdade eu creo que ademais de poder ver, como ben decías, a tanta xuventude, desde logo que é unha verdadeira satisfacción, un verdadeiro orgullo poder acercarme hasta aquí a poder participar tamén nesta entrega de premios. A verdade é que dá gusto chegar a esta Praza do Obradoiro, poder ver a chegada dos máis cativos, esta iniciativa do Correo Galego, xa a 36 edición desta carreira pedestre, creo que é fundamental para esas idades máis xóvenes que poden compartir un domingo moi agradable, un domingo no que poden percorrer a súa cidade, nenos e nenas, todos xuntos, ademais desa práctica deportiva tan fundamental para esas idades nas que cada día ademais aumentan os problemas de obesidade infantil. Eu creo que é importante seguir fomentando o deporte, dende o Correo Galego, pero tamén dende o Concello, dende a Concellería de Deportes, que este ano leva feito un moi importante traballo con ese Corresán e con outras iniciativas de cara tamén aos máis cativos e tamén aos máis maiores que participaron hoxe tamén nesta carreira. Ganar por segundo año aquí en Santiago es algo muy bonito, aparte hoy era un día un poco emotivo para mí. Hace 3 meses y 2 días Santiago estuvo de luto, una hermana de una vecina y amiga mía de Arzúa falleció en el accidente de tren, una desgracia que podíamos ir allí cualquiera de nosotros, y hoy quizás tenía una motivación especial para dedicarles, que no es nada, esta victoria a todos los familiares y amigos de las víctimas. Pedro marcó un ritmo vivo los primeros kilómetros, pero fue realmente cuando Alex se puso a tirar
pasados los 5 o 6 kilómetros cuando la cosa se puso tensa. Hizo un primer cambio muy fuerte, pero después ya vi que al paso por la universidad le iba costando un poquito más y llegando a Vite noté que iba cansado. Es muy dura esta carrera, tirar es muy complicado, tiene muchísimo mérito lo que está haciendo Alex carrera tras carrera y yo solo puedo darle la enhorabuena, es muy joven y tiene muchas oportunidades para ganar, que nos deja ganar un poquito a los veteranos. El resultado fue el mismo, él ganó y yo quedé segundo, pero bueno, la carrera ha sido diferente el año pasado a la del año pasado. El año pasado intenté yo imponer un ritmo fuerte desde el primer metro, este año la idea era un poco diferente, era atacar a partir del 6, que es el tramo más duro de la carrera, endurecerla ahí a tope e intentar soltarla en ese tramo. Pero la verdad es que Lolo le tiene pillado el truco a la carrera y es muy difícil ganarle, es que no lo di soltado, tampoco ha sido mi mejor día, yo creo, no me he encontrado todo lo bien que quería, pero bueno, hay que felicitarlo, ha sido mejor él, otra victoria y para el año pues creo que volveré a intentarlo. Dicía que iba a gardar, non gardei nada, o primeiro non iba tirando, iba adiante, pero non tirando, eles en canto se puxeron a correr, pois o que falamos, está claro que agora mesmo están nun estado de forma boísimo, eu dicía, bueno, polo menos tentar ese terceiro posto, que a verdade é que os atletas portugueses e o propio Robert non puxeron nada fácil, polo demais, contento, e o ano anterior que corrín, tocou retirada, que viña da maratón de Berlín feito polvo, hoxe, así de todo, cheguei ao Obradoiro, así que satisfeito. Sodes un trío de ases. Eu hoxe era o basto, porque levaba as patas, a verdade é que como se estuveran gordas e pesadas. Subindo o Vite, dixe, bueno, que veñan todos os santos a votar por min que non dou. Mucha emoción y súper contenta porque para mí ganar Santiago era un reto muy grande y bueno, poder hacerlo este año pues súper contenta. Y este creo que es mi 6º año, siempre desde que llevo viviendo aquí en Galicia no he faltado a la cita de Santiago, a pesar de ser una carrera muy dura e bueno, pues súper contenta de poder ganarla. Gostou-me um bocadinho porque não estou habituada a distâncias tão longas e a prova tinha 12 km e por isso, mas tenho treinado bastante e por isso consegui levar a prova pelo melhor e fui segunda, por isso estou muito contente, foi bom. Já vim cá há alguns anos anteriores, mas ainda era juvenil, e então era mais fácil, ganhei cá, da última vez que cá estive ganhei, mas era mais fácil, agora já é mais complicado. Me ha gustado mucho, he venido el año pasado y me ha gustado muchísimo, por eso he vuelto. Es la segunda vez que vengo y bueno, para el año que viene creo que vengo otra vez. La gente, que vamos en el percurso y la gente te apoya, me gusta. Bien, dura, pero bien. No, a participar nada más. He llegado de los últimos, así que con participar valía. Máis ou menos tranquiliña, salvo o tramo de Vito ao final que é o máis duro. O ambiente, a xente, os amigos, vimos en plan colegueo. Esta es la segunda, la primera vez participé cuando iba en primaria, o sea, la de niños, así que la de adultos es la primera. No estando acostumbrada a correr, bastante bien. La verdad que, o sea, menos la cuesta de Vite que casi me muero, el resto muy bien. Mi objetivo era llegar a la meta. Es una carrera espectacular, el recibimiento aquí en la catedral, bueno, es la envidia de no solamente de los gallegos, sino de toda la gente que viene de fuera a hacer el camino, y nosotros que, bueno, tenemos como afición esto. Es una de las metas más impresionantes que tenemos en cualquier carrera popular. Participar. A xente que hai ao redor, sobre todo cando entras na zona bella e te animan, é porque vas dando volta pola cidade que vas pateando todos os días e despois córrela.